Bueno, graciñas, Ignacio, por compartir aquí parte de todo o que sabes. Vou facer unha pequena presentación antes de que nos metamos así en faena, é unha presentación túa. Vale, moi ben. Ignacio López Balseiro ten 66 anos, é labrego, e leva toda unha vida dedicada ao cuidado da terra e á labranza, e tamén a obter os alimentos para logo vendelos aquí en Viveiro. É fillo de Lola de Valentín e Paco das Penelas, e á vez é neto de Rosa do Pousadoiro e de Valentín. E de Valentín, non? Balseiro Cazón. Exacto. Pois quen mellor que el para que nos conte como era antigamente producir no val do río Landrove, como era tamén vir a vender aquí á praza, e como sigue sendo a día de hoxe e como fomos perdendo eso. Pero empezo por dúas preguntas, Ignacio. En dúas palabras ou nas que tú queiras. Síntete cómodo, así que como dirías que é a produción de alimentos en Viveiro ou como pode ser? Moi boa. Eu creo que temos a mellor terra do mundo, que non a coidamos, por tamén hai unha razón, temos un minifundio grande. E o minifundio non fai producións moi grandes. E iso, apartou moito a xuventude que quería cantidad. Entonces, pois, como era minifundio, pero que pasa? Como decía sempre meu pai, dixo, as cousas boas sempre son poucas. Entonces a terra aquí é boa, e está moi repartida porque é moi boa. A nosa terra dá 2 colleitas no ano, ou se apuras incluso máis, porque é moi boa, é moi productiva, é moi boa, e temos un microclima especial. Sempre temos uns grados máis que os demais, o frío non é tan intenso, temos un pouco de humedade que nos afecta un pouco, pero solo eso. Pois parece que adivinhei cal iba a ser a túa resposta, porque a seguinte pregunta era por que crees que somos ricos en Viveiro? Porque temos unha terra moi boa e temos un mar que tampouco cuidamos, que non me gusta, pero non cuidamos o mar, tamén moi bon, danos moitas cousas e danos un pescado do día exquisito, que non se lle deu a precio hasta agora, que se está empezando a considerar moi bon. Sí, pero eu acórdome de ir a apañar os berberechos e as navallas ás praias e as había a sacos. E ao mellor eses mexilós... E mexilós, porque ao cotizar por a agricultura podíamos ir mariscar. Ao principio nos deixaban. Porque era casi como combinar as dúas cousas, non? A mar e a terra. Exacto, e de feito, moitas veces eses mexilós eran cocidos con follas de que? Sí, con follas, bueno... De loureiro, non? Normalmente botábaseles laureiro, normalmente a quen lle gustaba, pero bueno, moita xente non. Exacto. Eu acórdome que falaban ao principio, cando éramos moi pequenos, os centolos non os querían porque enredaban as redes dos mariñeiros e botábanse para a terra, que daban calcio para botar as patacas no sitio. Levas 54 anos, máis ou menos, sí, vindo a vender aquí desde sempre, o mercado dos xoves, e dos sábados. Na praza e o dos sábados, non? E o dos sábados. Co cal, polos teus ollos, viche cambiar moitas cousas, non? Moita vida, sí. Pero, se faláramos de produtos ou de alimentos, que alimentos botas en falta hoxe en día na praza? A ver, empezamos a pensar en que xa non hai produción de pataca. A pataca daqui é exquisita. Non quedamos naide producindo pataca. Veo esa tuta, non se mirou de nosotros, prohibir. Agora, as normas que teñen é prohibir. Isto non o podes facer. Non podemos botar produtos sanitarios porque, en eso estou de acordo, son pesticidas, pero non é necesario tampouco botalos. Hai que ir intercambiando con intercambiar os produtos dun lado para o outro, pois xa eliminamos a maioría das plagas. Pero non nos axudan. Eu criei-me con un agente de extensión agraria que era da casa e nos axudaba a todo. Dicía, pois mira, esta planta pon así, mira, as fresas vámonos poñer así. Entón, ele estaba sempre. Dicía, isto faino así. E foi o que nos foi enseñando pouco a pouco técnicas novas e a producións novas. Porque a fresa, a frambuesa,
os arándanos, antes non había, non se botaban, sin embargo, agora sí, agora todo o mundo ten de todo. O demais sí que o había, pero produtos así de fora non. O aguacate, que temos unha terra buenísima para ele, que non fai falta nin regalo, porque temos unha terra buenísima, dáse perfectamente, e é exquisito o daqui, exquisito. Que pasa? Que volvemos a decir, é un minifundio, e aquí as grandes empresas queren producir 1000 aguacates, non, queren producir 50.000 aguacates, e non hai. Non hai porque está moi dividida a terra e aínda non está a xente concienciada de que hai que concentrarnos. Total. Ter fincas grandes e concentrarnos. Non temos problema de auga considerable e logo se dá todo. Dase patacas, dase millo, dase trigo, dase cebada, dase de todo. E dábase moito máis do que a día de hoxe se dá, non? Dábase moito máis, que viñen de fora a comprar o millo, o trigo, as patacas, e o acordo de cargar os camións nas aldeas de patacas para todos os lados. Porque en todos os sitios había patacas de máis. Alimentaban os animales con elas tamén. Era unha colleita, cando estaban baratas, comíanos o gando. E sempre che levo escoitado o tema da diversidade de mazás e de maciñeiras que tuvemos aquí no Val e demais. Si seguimos falando de alimentos, pero agora de froitos, que peras dis que serían propias de aquí, ou que mazás, ou que recordas ti deso? Mazás de moitas variedades, hai a tabardilla, hai a belarda, hai chamaban unhas que chamamos as coruñesas, hai a sangre de toro, e de peras hai outro montón de variedades que son peras, non teñen moito aguante porque son normales, duran uns días, pero é exquisitas. A pera de urraca, non? A pera de urraca é exquisita. As peras de mal nombre, que chamamos carallotes, temos a pera de manteca, temos a pera moura, que tamén sabe ben, é ácida, en fin, un montón. Despois hai as sidrás, hai a pera do Xan de Viveiro, que era unha pera que duraba 3 días collidas nada máis. A de Xan de Viveiro eu creo que non teño ningunha planta. Agora hai a pera sevillana, que é moi pequena, pero tamén sabe moi rica. E tamén botando esa ollada atrás, había técnicas ou prácticas que facíamos que agora deixamos de facer, non? Falo de bullar as fabas, de sacar as castañas dos ourizos, non? Antes era outra estrategia, porque, sabes, hai unha cousa moi importante, antes había moita mão de obra, é moi barata, entonces todo se collía, todo era para o gando ou para vender. Todo se collía, non se desperdiciaba nada, incluso a folla para as cuadras, as castañas para comer, os erizos para botar á terra, todo era comer, sí. E se falamos de ferramentas... Se falamos de ferramentas, hai o fouciño da sega, ou da erva. É un fouciño da sega. Un fouciño da sega, porque antes aquí o trigo segábase todo a man, aquí non había máquinas, hasta máis tarde que viñeron xa, eu era maior cando viñeron, pero temos minifundio. Temos minifundio e non hai grandes cantidades de terra para botar 20 hectáreas de trigo xuntas, por exemplo. Hai os pastizales de arriba, pero non queda xente, e además a xente nova non viveu nese mundo e agora non nos quedan herdeiros, non quedan quen enseñe, a que en cada época hai abundancia de todo. De feito, falando xa un pouco desos rituais e dese compartir entre distintas xeracións e demais, sí que me encantaría que contaras ti como ese neno de 12 anos, Ignacio, o que era vir aquí á praza a vender, porque entendo que había unha convivencia diferente á de hoxe, non? Había unha convivencia e a mí me gustou sempre a terra, pero miña nai sempre nos incentivaba. Miña mãe sempre nos incentivou. Nos decíamos, mamá, quero unhos zapatos. Entón, pois, os sábados compramos. Íamos a vender e nos compraban os zapatos. Entón, nos axudábamos. Normalmente, sempre era o enseñarche. Era parte da vosa escola, non? Era parte dunha escola que ela nos decía, mira, ahora vendimos isto, xa podemos comprar uns zapatos ou as cousas que foran, que necesarias, ou ela nos iba levando, iso é cuestión de cada familia. Ou seja, que viñades tamén, ademais de vir a vender, viñades incentivados, pero tamén pensando en comprar na vila, non? Claro.
comprábamos en Viveiro, todo se compraba en Viveiro e todo se vendía en Viveiro. Ou nas aldeas antes iban as pescadoras a vender o pescado dos seus mariñeiros e había trueque sempre tamén, por exemplo. Trocaban peixe por cousas da terra. Cousas da terra, si, eu deso tamén me acordo, si. Ou que facían ofertas porque non daban vendido e se conservaba así, desa maneira, ou en escabeches ou salgado, porque non había congelador, todo era consumido a base de que a produción che durara o máximo posible con cousas e métodos que xa non me acordo moito deles. Ti eres un home, pero a praza casi sempre foi dominada por mulleres. Bueno, había tratantes. Había tratantes. Os tratantes eran os que máis cartos tiñan. Pero que crees que significou a muller para vender na praza? Todo. O sueldo da muller sempre se ganaba na plaza. Entón, as mulleres tiñan o seu sueldo, sempre foron independientes. Hombre, había casos en que non, pero sempre foron independientes. Elas viñan vender, sempre tal, pero bueno, sempre foron independientes para as súas cosas, traían os seus queixos, o seu leite, as súas mazas se sobraban, castañas, noces, nabos, os grelos que se vendían por toneladas, que iban para toda España, iban para unha fábrica que había en Villalba. Do val viña prácticamente todo, non? Leite, ovos, carne e tamén horta e froita, non? Sí, e cando había moita produción, eses tratantes ejercían de intermediarios. Eu acordo de producir para Socobesa, xudías enanas que viñan todas xuntas, se ponían unha cantidad grande e para a conserva de Socobesa pagaban un precio máis ou menos aceptable e nos as producíamos en cantidades. Xa dixeche moitas cousas, Ignacio, de cara a recuperar ao futuro. Pero se tuviéramos que falar de 3 receitas, que 3 receitas crees que son aquí propias de Viveiro, ou que a ti che recordan, ou que tú tes o recordo ou dos días de mercado? Claro, a ver, ou que se perderon? Perdeuse moitas cousas porque todo o mundo ten algunha axuda e xa non o necesita. Necesitamos ter necesidade das cousas para nos incentivarnos e as cosechar. Logo dices, pois as mazas están caras, pero bueno, como vas ter algo de diñeiro por aí, valas comprando, pero antes non había que compralas, que se pagaban ben, ou cosechalas. Entón todo o mundo cosechaba de todo, porque así todo o mundo tiña de todo, e non dependía de gastos nin de nada. Os cartos antes eran menos, pero aquí que había unha terra buenísima e un mar maravilloso, éramos afortunados en un Viveiro, naide pasou fame que quixera traballar un pouco. Recordas algunha receita así que dixeras tú, ou de comer por aquí polas tabernas, ou a mellor que cociñarades vos en San Pedro, que digas, Dios, aquel caldo? Bueno, en cada casa había o mismo. Eu acórdome que meu pai e meus pais, pois, por exemplo, dicía, pois veu unha señora que vendía pescado ali, dice, moitas sardiñas tras, pois ala, deixas, pois deixaba sardiñas, meu pai dice, ala, facemos o lume, invitamos por ali os veciños, e viñan todos a comer patacas e sardiñas, e se facía unha festa sin nada, porque as sardiñas deixaban chas baratas, antes non había congeladores, viñan 2000 kilos de sardiña, había que vendela. Entón, eu recordo que sobre as festas de Viveiro, que naide compraba sardiñas, porque eran días especiales, entón acordo de ir por ali vender as vendedoras e comprar as sardiñas e nos facíamos a festa entre os veciños con sardiñas e patacas cocidas e cachelos. Logo sempre había froita de cedo e era unha festa entre os veciños. En fin, todas as cousas tiñan unha época, non? Ou había que, por exemplo, esfollar o maíz ou a facer a malla, tamén se facía comida especial para eses días. Se facía o lacón, se facía un guiso de pescado e todo o mundo o día da malla pois comía despois das mallas. E na praza tú tes recordo de ver vender empanadas da feira, non? Sí, empanadas da feira, sí. Empanadas da feira e rosquillas. E rosquillas, non? Rosquillas típicas daqui, e galletas. Facía unha muller aí que era das de Soto, se levaba un camión de rosquillas que as facía ela, moi boas. E empanadas da feira eran típicas as de congrio, as de pata roxa, as de sardiñas, tiñan moito éxito, máis que ningunha de carne. Normalmente eran todas de pescado así. Gachos,
volvimos outra vez á praza, onde Na botache plaza máis se de vendían, viña un señor 54. que se chamaba Valentín con un carro cheo de empanadas, xa tiña cola e todas as panaderías as facían, pero como as de Valentín facías el, eran tan típicas, el sempre vendía todo. Compartíanos outro día Carlos Nuevo, cronista, unha receita que non sei se che sonará a ti, pero sí que tú sigues vendendo os xenos, os bertóns, Sí, do repolo. Os bertóns á viveiresa, lle chamaba el, Sí, e os xenos de repolo que tú sigues vendendo, non? Sí, que sigo vendendo. Pero os xenos tiñan os seus amigos, eran menos, non se lles daba moito precio, hasta que despois empezou a vir xa que se vendían e tal, entón viñeron a vir, pero senón non se vendían moito, porque aquí, afortunadamente, repolo casi todo o ano temos repolo de moi boa calidad, lechuga temos casi todo o ano, pode ser un día un pouco máis dura ou un día un pouco máis terrada, pero sempre, casi sempre, sí. E as patacas nos as poñemos nas navidades, entonces en abril ou maio xa había patacas, e despois xa había patacas todo o ano das de sempre. Estamos xa rematando coa entrevista e agora casi me apetece tamén que fagamos esa visión un pouco a futuro, non? Ti tes unha nena nova, igual que a min, e creo que tamén o feito de que abriras a oportunidade a ser entrevistado é pensando un pouco neles, non? Entón eles, agora, se van á praza, un día de mercado, ven algo moi diferente ao que ven os teus ollos ou que incluso ao que vin eu de neno, non? Había cestos de centeo, cestos de mimbre... E había animais pequenos para vender, había polos, había coellos, había cabritos, tamén se vendían. Agora todo en caixas, é máis aséptico, está mellor, melloramos en moitas cousas, melloramos moito na limpieza, unha virtud que sempre se agradeceu moito na plaza é a limpieza. Eu recordo que os queixos e o leite, se os vendías moi ben, é que eras a persona máis limpia do mundo, porque senón xa non chos querían e non había grandes pandemias, porque o leite viña inteiro das vacas, pero todo o mundo daba por suposto que vendías algo natural e limpio. E entonces, claro, eso era a cuestión de que tú foras bon produtor e foras higiénico e limpio. Entón, que cousas mellorarías así no mercado xoves? Ou na praza, tamén os sábados? Sí, eu melloraría que houbera máis xente, ese é o que melloraría, que se dedicara xente, que aprendera. Isto non se pode impoñer a naide, non. Podemos animalos, incentivalos, decirlle, mira, temos de todo, hoxe vamos comer isto, mira, estamos na época dos pimentos, os pimentos agora están exquisitos. Eso, que os nenos os comen e lles gustan, pero ningún se plantea decir, vamos a producirlos. Entonces, se hai algún interesado, eso é o que nos interesaría a todos, esa é a mellor receta. Os nenos o vexan, os nenos aprendan, os nenos vayan comprar. Hai algún neno que eu teño algúns clientes que confíanse en min, gracias, ben, pero mandan os nenos, xa che dice Ignacio, tú pide isto, e eu xa lles dou, levo moitos anos, agora xa vamos acabando, pero sempre coa confianza de vender un produto moi bon, e se non é moi bon, é mellor dicilo. Se é para isto, un tomate está maduro, bueno, eu recordo os primeiros tomates que eu producinos no medio do maíz, porque non sabíamos que, entonces agarrabanse ao maíz, eran máis pequenos, pero sabían moi ben. Despois xa se produciron fora, pero despois empezaron a vir as plagas, xa había moito que controlar, e nos, claro, tiñamos esa gente de extensión agraria que era a mellor persona do mundo, todos se implicaron en, vamos facelos así, agora hai grandes producións, eu son un agricultor pequeno, pero produzo moitos tomates e de moi boa calidad, non é porque o diga eu, son moi bons. E outra cousa, os ayuntamientos sempre axudan, moitas veces non o saben, pero sempre nos teñen que axudar moito eles. O importante é que os ayuntamentos nos axuden, que non é o caso de Viveiro, que a alcaldesa de antes e a de agora sempre está pendiente de que todo teña ben, que nos vaya ben e nos facilita as cousas. Iso é moi importante, porque se non temos, non sei, un pouquiño de colaboración para axudarnos e incentivarnos, pois non podemos producir. Claro, eu vendo froitos, hoxe vendín froitos que van para Madrid e vendín froitos que van para Suiza, por exemplo. Pois xusto iba agora a preguntarche deso, de que tú aquí estás cheo de atender a xente de Viveiro,
pero tamén Viveiro é un lugar que acolle moita xente vindo de calquer parte do mundo. Muchísima. Co cal que tú tes experiencia sí. de ver que valora a xente de fora, non? Que valoran de Valoran muchísimos alimentos da plaza. Eu vendolle un tanto por cento de xente de fora moi grande, porque gustalles moito o orgánico, gustalles moito o ecológico, gustalles moito o sabor. E hai un porcentaje de xente que quere vivir a Viveiro, pero na maior parte é pola comida e polo pescado, porque seguimos sendo privilegiados en comida e en pescado. E, por supuesto, no trato e na seguridade de Viveiro, que sigue sendo unha ciudad moi acolledora. Agora os pisos están caros, pero bueno, están máis caros noutros sitios que siguen sendo ciudades masificadas. E aquí temos un entorno privilegiado, unhas playas privilegiadas. Eu creo que isto é un paraíso. Tendríamos que cuidalo máis. Pois moitas grazas, Ignacio, de verdade, por acceder a esta entrevista. Esta entrevista está enmarcada dentro dun proxecto que é nacional, que se chama Spain Culinary Village, e que para aquí, para Viveiro, demos en chamar como ADN gastronómico de Viveiro, para intentar cociñar ese futuro gastronómico de Viveiro. Por iso que o teu relato, a túa aporte, era moi necesario escoitalo. Moitas grazas. Bueno, gracias a vosotros tamén.